Este domingo tivo lugar a visita guiada na que varias decenas de cidadáns puideron coñecer de primeira man os traballos que se están a realizar na zona. Unha excavación na que apareceron osos humanos. O achado tivo lugar concretamente na zona sur, de onde se están a levar a cabo os citados traballos. Non os temos en contexto, é dicir, non saliron fruto dunha intervención arqueolóxica, non saliron dos nosos traballos que fixemos este ano, senón que foi algo a posteriori, o cal hai que dar o valor que ten como achado arqueolóxico, non? Pero nos faltaban eses elementos arqueolóxicos vinculados a esa posible fase altomedieval. E hicimos alto medieval entre interrogantes porque, sí que temos as referencias históricas, pero todos estes datos que temos, estos son apuntes que nos chegan, datos que suman, nos fan tirar por esa vía. Os arqueólogos destacan que este achado tivo lugar grazas ao aviso dun veciño que participaba na visita e que revelou a aparición de osos de orixe humano que habería na citada zona. Que pasa co mosteiro do que falan as fontes de época altomedieval? E, bueno, o certo é que sí, parece que pode haber indicios, non, de que pode haber estructuras ou enterramentos dese período e a nos agora se nos abre tamén pois esa vía de investigación que, bueno, e ora pois temos que empezar xa a plantear as futuras intervencións con este elemento cronolóxico e tipolóxico na nosa folla de traballo, é dicir, que vamos a facer no futuro con estas evidencias. Nunha primeira visual, os profesionais sinalan que poderíamos estar ante os restos dun neno ou dun ancián, ambos de pequena estatura. Agora haberá que esperar a realización das probas pertinentes para obter algo máis de información, aínda que o que sí que queda claro é que a zona de Cálago aínda ten moito que dicir sobre a historia de Vilanova.